continuación vai desenvolverse o segundo debate coa participación do IES Valle Inclán B, un equipo formado por Cristina Uteda Rúa, Ángela Vilariño García, Paula Romero Pereira, Miguel Rozpide Pazó, Claudia Sole Pérez, Alba Parga Alois e como coordinadora Rosa Gómez Cuerpo. Eles defenderán a posición a favor. E por parte do outro equipo, Luís Xoane, de Monte Porreiro, interveñen Sara Martínez Martínez, Judirio Ortigueira Viaño, Vanessa Búa Núñez, Juan García Espiña e como coordinador Manuel Lourenzo e Luís Pereiro. Comezamos, por tanto, co IES Valle Inclán, que defende a postura a favor. Tedes 5 minutos para a primeira exposición. Ben, situémonos no ano 1963. Unha nova oportunidade de avance chegou á nosa cidade, Ence. Pero, co paso dos anos, veuse como esta gran vantaxe transformouse na causa do declive da cidade. Así, o que nos venderan como unha gran oportunidade de avance deu lugar a unha traxedia medioambiental. Para empezar, Ence non cumpre os niveis estipulados pola Lei de Augas Residuais, tanto os niveis en sólidos en suspensión, como os de demandas biolóxica de oxíxeno, os de demanda química de oxíxeno e os de metais pesados, como o mercurio, exceden en moitos os permitidos pola lei. Ante isto, Ence xustifícase dicindo que non ten por que cumplir estes niveis estipulados pola lei porque ten unha autorización ambiental integrada, a cal, según a empresa, ten prioridade frente ao cumprimento dunha lei europea. Por se fose pouco, grazas ao cambio de magnitudes en que a lei e a autorización miden os niveis de sustancias contaminantes no auga, esta empresa consigue facer pasar por bos os disparatados niveis de residuos nos seus vertidos. Amén dos factores contaminantes, existen outros, como o do impacto visual. Esta fábrica foi construída nun terreo moi preto do Pazo de Lourizán. Este pazo ten unha moi importante reserva forestal e un xardín botánico que, en Galicia, ten unha gran repercusión e unha gran representación. Este é o terreo onde está emplazado o Pazo de Lourizán. Podemos ver que son terreos colindantes, iso está claro. Vos credes que, estando tan preto, a fábrica non perxudica a reserva forestal do Pazo? É imposible que non se vexe afectado. A súa riqueza vese afectada. Ademais, este terreo ocupaban anteriormente a praia e a marisma de Lourizán. Ben, a marisma foi recheada para a construcción desta fábrica. Este é o lugar onde hoxe en día sitúase a fábrica. En fin, en serio, a construcción desta fábrica, co custo económico e a envergadura e a magnitude da obra, valeron a pena en comparación co ecosistema marino que foi destruído? De verdade valeu a pena? Pensadeo ben, porque este non é o único ecosistema que Ence destrúe. As súas plantacións de eucaliptos supoñen a introducción de especies foráneas no ecosistema galego, o cal destrúe tanto a flora como a fauna autóctonas. Ben, económicamente, Galicia non é unha comunidade autónoma que base a súa economía no sector industrial, iso é indiscutible, senón que senta as bases da súa economía nos sectores primario e terciario, os cales vense moi perxudicados pola existencia desta fábrica. Os recursos marisqueiros vense gravemente afectados polos vertidos de Ence á ría. A cantidade e a calidade do marisco descendiu drásticamente desde a instalación da fábrica. E isto supuso a reducción de traballadores no sector marisqueiro. Ben, creo que está claro que se destrúe empreo non pode favorecer a economía. Iso é totalmente indiscutible. Por último, cabería destacar que, antes da instalación da fábrica, as cidades de Marín e de Pontevedra estaban expandindo as súas fronteiras, coa intención de chegar a xuntarse.
Isto podería supoñer a creación dun enorme núcleo urbano, o cal daría lugar a un aumento demográfico, económico e a subida, e sen dúbida algunha, ao incremento do poder da cidade. En fin, todos somos cidadáns pontevedreses, todos sufrimos de algunha maneira, en algún momento, os episodios olorosos da fábrica, todos nos percatamos do deterioro da ría e todos sabemos que Ence ten que saír da ría se queremos que esta recobre o seu esplendor. A continuación, os meus compañeiros farán unhas importantes aportaciones e reforzarán todos os meus argumentos con datos incuestionables. Moitas grazas. A continuación, o IES Luís Soane vai expoñer a súa postura en contra. Tedes 5 minutos. Moi bo día a todos e a todas. Eu chamome Sara e xunto cos meus compañeiros do IES Luís Soane vou defender a postura en contra de que Ence e Nosa abandonen a nosa ría. Para comezar, queríamos falar un pouquiño do que é Ence e dos seus inicios. Pois ben, Ence é un grupo empresarial forestal español que comezou a funcionar no ano 1963. Dedícase á produción de celulosa de eucalipto e enerxía renovable con biomasa forestal, ademais da xestión integral e responsable de superficies e cultivos forestais, sendo o primeiro propietario de bosques de eucaliptos e o segundo produtor mundial de pasta de celulosa desta árbore. A fábrica de Pontevedra, da que estamos a falar, atópase a uns 3 kilómetros do porto de Marín, lugar dende onde recibe parte da madeira que precisa para a produción da pasta de celulosa e dende embarca a pasta unha vez fabricada. El Nosa comparte emprazamento con Ence, xa que tamén precisa do porto. Pode que antes non fose así, pero actualmente Ence Pontevedra é totalmente consciente de que a modernización das súas instalacións e a implantación de procesos de produción respetuosos co medio ambiente son unha prioridade. E proba disto é a inversión que realizou e continúa a realizar dunha cantidade próxima aos 160 millóns de euros en melloras tanto tecnolóxicas como medioambientais. Ademais, seguindo con este compromiso, a fábrica de Ence de Pontevedra cumpre dende aí xa moito tempo sen problemas con todas as exixencias administrativas derivadas da Xunta de Galicia e con toda a legislación europea aplicable ás pasteiras. Así, o modo de actuación desta fábrica convertiuna nun dos centros punteiros do sector a nivel internacional, ao tempo que lle permitiu continuar coa súa abrallante reducción do impacto ambiental e, inda por riba, mellorar a súa eficiencia tecnolóxica. Nos creemos que isto xa son motivos dabondo para considerar que o complexo debe permanecer na nosa ría. Pero outro dato que consideramos digno de mencionar son os beneficios que xeran as masas forestais xestionadas pola empresa, xa que absorben 400.000 toneladas de dióxido de carbono cada ano. E repito, 400.000 toneladas. E isto segundo estudos recentes do novembro de 2013. Grazas a esta xestión controlada de Ence, grandes superficies forestais galegas están explotadas producindo beneficios para a nosa terra, no canto de estar a monte, incrementando o risco de incendio. Todos somos conscientes de que os incendios son unha desgraza que nos asola cada ano e que, ademais de queimar os nosos montes e deixalos inservibles, son un terrible gasto. Está claro, pois, na nosa opinión, o compromiso que ten Ence coa nosa terra e para producir dunha forma máis eficiente e responsable. Por outra banda, ambas empresas, tanto Ence como el Nosa, se deixamos por un intro os aspectos medioambientais, podemos falar da súa contribución económica, importantísima contribución económica que fan. Falemos de cifras. Ence aporta 460 millóns de euros ao Produto Interior Bruto galego. Ademais, nestes momentos de crise nos que tanto escasea o traballo, Ence non só lle proporciona a 290 persoas de xeito directo, senón que crea emprego de xeito indirecto. Pensemos en transportistas ou en madeireiros. E isto aínda sen ter en conta todas as empresas que dependen dun xeito máis directo ou indirecto de Ence. Tamén el Nosa crea emprego, 62 postos de traballo de xeito indirecto máis os indirectos. Pensémolo, estamos en momentos duros de crise, nos que escasea o traballo. De verdade, por unha banda, lamentámonos disto, e por outra pretendemos deixar sen traballo, sen sustento, a tantos obreiros e as súas familias? Pensemos nas consecuencias que tería tamén a escaseza de poder adquisitivo para estas persoas.
Tanto Ence como el Nosa dinamizan a economía das zonas nas que operan, xeran emprego estable e arraigado no entorno rural e local. A prevención de riscos e a protección das persoas, ademais da colaboración activa en proxectos de formación, culturais, investigación e desenvolvemento, articulan e amosan o seu total compromiso co desenvolvemento da sociedade. Ence e el Nosa melloraron e seguen a mellorar, tanto no ámbito tecnolóxico como no medioambiental. Imos desfacernos destes exemplos a seguir? Nos creemos que non sería a mellor opción. Nos queremos que queden. E máis, queremos que se complete o proceso de produción cunha fábrica de papel para seguir impulsando a economía galega. Moitas grazas. Pasamos agora a primeira quenda de refutacións co Instituto Valle Inclán. 5 minutos de tempo. Comezando pola apelación ao traballo indirecto que supón Ence, case podemos apelar tamén ao impacto medioambiental que isto supón, é dicir, as plantacións do eucalipto aos que facedes continuamente referencia están supoñendo un claro impacto para a flora autóctona galega e, por conseguinte, a fauna tamén. Continuando polo tema dos postos de traballo. Si, antes dicíades que Ence supón un problema á hora de unir Pontevedra e Marín, pero isto non é así, xa que antes de que se abrira a fábrica de Ence xa existía a autovía que comunica Pontevedra e Marín e, de feito, foi esta a que impediu que se aproveitara a zona desa maneira. En realidade, esa carretera estaba e non impide en ningún momento, o sea, unha autovía non impide en ningún momento a unión entre dúas cidades. O impide unha fábrica que expulsa vertidos contaminantes e que nin sequera os seus propios donos queren vivir ao seu lado. Continuando por onde íamos, os postos de traballo. Perdón. Continuamos polos postos de traballo. A destrucción dos recursos do sector primario non está destruindo, o sea, non favorece en ningún momento a economía galega. De feito, non só destrúe a economía, senón que tamén perxudica a cultura, porque claramente Galicia é de unha cultura, dunha cultura, dime. Falabades do marisqueo, pero segue habendo marisqueo e, ademais, que a contaminación da ría, a maioría é por nitritos, residuos de augas fecais, non por Ence. Se queres falar da contaminación, podemos falar da contaminación. Ence, como vos mesmos dixeches, falades dos nitritos, e sobre todo do nitrito e dos fósforo, que tamén é un consecuente moi interesante. Tanto o nitrito como o fósforo son alimentos totalmente precisos, de feito, aceleradores do crecemento das algas. Non sei se algún de vos fustes algunha vez a Lourido, pero é a praia máis insufrible que os podades botar á cara con respecto ás algas. É dicir, hai moreas e moreas de algas. As algas non solamente perxudican o ocio de Pontevedra, que provocan, entre outras cousas, o ter que desplazarse a praias moito máis lonxanas, provocando tamén máis residuos ao medio ambiente. Pero, indo en concreto a... sí, o dos nitritos de fósforo, perdón. Perxudican o exceso de algas a fauna, é dicir, os recursos marisqueiros, outra vez, que ten que volver a irse a lugares moi lonxanos. E, ademais, falades de que seguen existindo os recursos marisqueiros, verdade, pero con moitas menos licencias que cando realmente podía funcionar, no 63. Perdón, pero é que os nitritos non son por Ence, os nitritos son por los residuos urbanos. Entón, a culpa non lle estamos a botar a Ence, a culpa é dun déficit de depuración. Vale.
Na illa de Tambo, que é onde na actualidade se están depositando todos os nitritos, comezou a haber nesa área un exceso de algas, é dicir, un exceso de nitróxeno, de fósforo, cando o emisario submarino deixou de estar na praia a estar na illa de Tambo. É dicir, está directamente relacionado os nitritos co feito de que Ence cambiara o lugar onde depositaba os seus residuos. Polo tanto, sí está contaminando. Por outra banda, falando xa da saúde da poboación, os residuos de mercurio que están nesas depositacións de Ence están perxudicando non só a toda a cidade, senón a toda a provincia, xa que son sustancias extremadamente volátiles que perxudican directamente a toda a comarca. Primeira quenda de refutacións para o Instituto Luís Seoane. 5 minutos de tempo. Bos días, o meu nome é Judith e, como xa dixo a miña compañeira, estamos de acordo no noso equipo en que Ence el Nosa debe permanecer na ría. Dende a súa apertura en 1963, Ence Pontevedra entendeu que as melloras tecnolóxicas e medioambientais son unha prioridade. E proba disto a inversión de 160 millóns de euros nas que foron realizadas nos últimos anos están a ser realizadas na actualidade. Unha das consecuencias deste compromiso social é a reducción dun 95% do olor dos poucos vapores que lle quedan. Compre dicir que Ence cumpre dende fai tempo coa legislación europea aplicable ás pasteiras e coas exixencias da Xunta de Galicia. Sendo tamén un dos complexos menos agresivos do continente deste tipo e convertíndose nun referente a nivel mundial. A fábrica de pasta, o complexo que nos ocupa, atópase na ría de Pontevedra a 3 km do porto de Marín, dende onde recibe Ence parte da madeira que utiliza e dende onde embarca pasta unha vez fabricada. Ben, isto significa que está moi ben situada, xa que precisa das importacións e exportacións a través do porto para subsistir. Pensando en cambiar Ence de sitio, que sería un grave erro, pensade que a situación da nova fábrica sería, senón igual, moi similar á actual, xa que, como xa dixen, precisa dun porto. Polo tanto, estaríamos a desvestir un santo para vestir a outro, e seríamos nós, os pontevedreses, o santo que quedaría espido, xa que perderíamos todos os beneficios que Ence nos proporciona. Por este motivo, e para evitalo, Ence debe quedarse. Falemos de traballo. A fábrica de pasta da que estamos a tratar dá traballo a máis de 4.000 persoas. Máis de 4.000 persoas de Pontevedra e a súa contorna. E isto lévanos a concluir que o 16% do traballo pontevedrés depende directamente de Ence. O 16% non é precisamente pouco para estar a falar dunha soa empresa. E se nos estendemos a Galicia, estas cifras aumentan ante 11.400 persoas. Dime. Falas da reducción de olores, pero que poderías decirme do episodio oloroso que hubo este verán? Ence, como xa dixen, reduciu un 95% os olores e este verán non nos consta de que houbera ningún tipo de problema cos olores. De feito, se vos, xa sei que non, eu tampouco, pero as persoas que teñen máis de 30 anos e viviron a Ence na súa etapa máis olorosa poden confirmar que os olores foron reducidos. Tamén queremos facer ver que sempre hai accidentes laborais, non só en Ence, en todas as empresas, se iso dos olores que dicides é certo. Ben, continuando, como ben dixo a miña compañeira, de verdade estamos dispostos a perder tantos postos de traballo sabendo os tempos que corren? De verdade temos tan pouca conciencia social? Ademais, queredes botar unha empresa punteira no seu sector que cumpre cos estándares europeos xusto cando as sociedades europeas demandan este tipo de empresas para sí. E ainda por riba, tras ter sufrido o que vos dicides a etapa contaminante de Ence, non tería ningún sentido botar Ence agora que está na súa etapa productiva. Ademais, despois de ter erradicado case na súa totalidade os problemas medioambientais que en algún momento puido ter causado. Non tería sentido, e polo tanto, Ence el Nosa debe quedarse. Por outra banda, queremos salientar que Ence é unha empresa comprometida cos pontevedreses, posto que lle ofrece bolsas de estudo aos estudantes de Pontevedra para máster e na súa segunda edición tamén para estudos no estranxeiro.
Estas becas só están disponibles, como xa dixen, para os residentes da cidade de Pontevedra. E, aparte disto, ENCE tamén organizou un concurso a finais do ano 2012 no que podían participar os profesionais da arquitectura na procura de formas de integrar ENCE na paisaxe. E son profesionais da arquitectura pontevedreses. Para rematar, ENCE leva 2 anos impulsando regatas na ría de Pontevedra, o que fomenta o turismo... Dime. Falando do de antes, do das becas, non é un pouco sospeitoso que unha empresa proporcione tantas axudas e tantas becas? Nos pensamos que non, que isto non é unha forma nin de mercar os pontevedreses, nin todo, é dicir, todo o contrario. ENCE o que está a facer é demostrar que ten un compromiso con nós. Como dicía, o das regatas, ENCE leva 2 anos impulsando regatas na ría de Pontevedra, cousa que fomenta o noso turismo e tamén impulsa o deporte que sabemos todo que é moi bo para a nosa cidade. Para concluir esta quenda de refutación, queremos reafirmaros na nosa postura. ENCE, el nosa, debe quedarse. Que pasaría se non fose así? Ben, sobreentendendo que a idea de eliminar ENCE é algo impensable por todo dito xa sobre medio ambiente, a nosa imaxe e os postos de traballo, temos que ter en conta que se pretendemos cambiálo de sitio, non poderíamos falar dun traslado, senón dun peche e unha reapertura. Isto suporía un gasto enorme de diñeiro, enorme e completamente absurdo, xa que a fábrica onde está funciona sen problemas. Pretendemos desfacernos dunha empresa que nos dá traballo, que mellora a nosa imaxe e que contribúe á creación de mellores condicións de vida no futuro. Nós, polo menos, non. E para isto, ENCE debe quedarse. Moitas grazas. Segunda quenda de refutación para o IES Valle Inclán. 5 minutos de tempo. Ben, primeiro, o outro equipo ha dito e redito que non teñen constancia de ningún episodio oloroso nas últimas anos ou temporadas, non? Ben, temos un artículo do Foro de Vigo que afirma que varios vecinos da calle Juan Carlos I de Pontevedra avisaron o domingo sobre as 21 horas a policía local tras sufrir irritacións respiratorias. Queixábanse dun importante cheiro a cloro e de picor nos ollos e da gorxa. Vais dicirme que isto non está ocasionado polas expulsións de ENCE? Porque está demostrado que sí. Ben, despois, dis que cumpre a normativa sobre vertidos e cantidades contaminantes nos mesmos. Ben, teño un gráfico que demostra todas as magnitudes que están en vermello que non as cumpre. Son niveis que excedeu ENCE no ano 2013 nos seus vertidos. E isto non está solucionado. Disme que a fábrica está controlada e que faen analíticas recentes. Non é un pouco sospeitoso que estes controles fáganse con aviso? Non deberían avisar a fábrica dos avisos. Que ten que ocultar? Ten algo que ocultar, está claro, está reflexado nestes papéis. Se vos fixades... Sí? Se, como vos dicides, ENCE non cumpre cos parámetros e non cumpre cos vertidos que ten que votar, entón explicádesnos vos por que a Xunta e a Unión Europea lle permite estar onde está. Mira, é unha boa pregunta. ENCE ten moitísimas denuncias acumuladas precisamente por o incumprimento das leis europeas e españolas sobre os vertidos. ENCE foi acusada de delito ecolóxico e foi condeada polo mesmo. Xa me decides vos, se cumple as leis europeas sobre vertidos, por que foi acusada de delito e foi castigada polo mesmo? Decídemo. Foi castigada, isto é así. Ben, cando comentades que os vertidos de ENCE non han empeorado ou non se verte na ría ou isto é de os organismos urbanos. Espera un momento. Ben, non sei se sabedes o que é o proceso de eutrofiación. É un proceso polo cal os nutrientes vertidos por ENCE á fábrica producen un crecemento masivo das algas. Este crecemento das algas bloquea a entrada do oxígeno á superficie marina e fai que toda a fauna e flora marina morra. Isto crea os chamados fondos mortos existentes da ría e que, sen a desaparición
rápida de Ence non vanse recuperar. Sí. Falabades da multa medioambiental. É certo que Ence tivo unha multa medioambiental, pero tamén o é que dende hai máis dunha década Ence é punteira na investigación e desenvolvemento sobre melloras medioambientais. Polo tanto, de feito, é certo, como dicía antes, todos os que viviran fai máis de 30 anos aquí poden asegurar e corroborar que Ence reduciu os olores e o feito de blanquear con oxígeno en vez de con cloro, etc. Son melloras. Ben, estamos a falar de que Ence ten que sair da ría porque perxudica. Reduce os olores, reduce o nivel de contaminación, pero desaparecen. A ría deixa de ser perxudicada? Non. Polo tanto, o noso motivo polo que Ence ten que sair da ría sigue firme, e sigue en pé, e sigue irrefutable. Ben, dado que os vertidos de la empresa se realizan a través dun emisario submarino desde el año 2003, no se ha tenido acceso directo a unha muestra del vertido. Isto demostra que non están totalmente controlados os vertidos de Ence. Non pode asegurarse que non hayan empeorado. Os niveis do mercurio. Sabedes que o máximo está estipulado en 34 kilogramos. Ben, pois el Nosa verte 475 kilogramos de mercurio. O mercurio é moi contaminante. O noso organismo non elimina o mercurio. O mercurio pode influir nas mulleres embarazadas, en problemas respiratorios, no desarrollo, en moitísimos outros problemas de saúde derivados. Ben, sodes consciente de que toda a información que podedes proporcionar está sacada en gran maioría da páxina de Ence. Bueno, ou aparece ou está sacada na páxina de Ence. Ben, está claro que a empresa ten o suficiente poder político e empresarial como para realizar un lavado de cara. De aí todas as colaboracións que poda facer co emisarios ou instalacións deportivas. Iso é todo. Moitas grazas. Segunda quenda de refutación do Instituto Luís Seoane. Ben, continuando coa nosa argumentación a favor de que Ence Nosa permaneza na ría, queremos reiterarnos na súa contribución medioambiental. Ence é líder no desenvolvemento de cultivos forestais grazas ao seu modelo de aproveitamento integral da árbore totalmente sostible. Tamén falabades de danos causados por Ence na poboación de Pontevedra. Ben, temos un estudo feito por médicos da Sociedade Pediátrica de Galicia, colaborando coas Universidades de Santiago, Vigo e A Coruña. E aquí móstrase que as enfermidades e os ingresos por este tipo de enfermidades son inferiores en Pontevedra que, por exemplo, en Ferrol ou na Coruña, ou seja, que non ten que ver con Ence. Continuando con isto, dicía que non é só que Ence cumpla coas exixencias europeas aplicables ás pasteiras, senón que ten uns resultados bastante inferiores aos límites medioambientais fixados pola Unión Europea, xa que é unha das empresas menos agresivas do continente. E falando do que xa comentara a miña compañeira na quenda de exposición, queremos facer fincapé no feito de que grazas a Ence grandes superficies forestais galegas están explotadas, e isto produce grandes beneficios, xa que un monte posto en valor non arde. Dime. Poderías xustificar os datos ou de onde sacar os datos de que Ence cumple cos límites da normativa europea? Sen ir máis lonxe da súa propia páxina. Como dicía, un monte posto en valor non arde e todos sabemos os problemas que causan os incendios na nosa terra todos os anos. É un motivo esencial polo cal Ence Nosa debe quedarse. Por outra banda, falando de medio ambiente, non esquezamos que Ence leva máis de 50 anos producindo enerxía renovable procedente de residuos forestais con biomasa, que, de feito, é o maior produtor español deste tipo de enerxía. A biomasa é a fonte máis estable de todas, capaz de producir enerxías 24 horas do día, xa que non depende nin de que luz o sol, nin de que corra auga, nin de que faga vento. E, ademais, esta enerxía é xestionable. Débese fomentar o seu uso principalmente para diminuir a dependencia enerxética que temos en España do exterior, xa que se aproveitara de todo o seu potencial, poderíamos evitar ata 5 millóns de toneladas anuais de importacións para materiais para a fabricación de enerxía. Sabendo isto, podemos afirmar que Ence é unha empresa innovadora e contribuinte á independencia de España do exterior. E que mellor recoñecemento para os pontevedreses que de algún xeito España dependa en parte de nós.
Ben, pode que moitos de vos pensedes que o territorio no cal se sitúa Ence el Nosa, como dicía antes, podría ser aproveitado como zona de turismo, praia ou zona de fusión, como comentabades, entre Pontevedra e Marín. Mais isto non é así. Non podemos esquecer que antes de 1957, que foi cando se construiu a fábrica, xa existía a autovía que comunica Pontevedra e Marín. E, de feito, foi esta a que impediu o aproveitamento da zona. Aínda que quitáramos Ence, que sería un grave erro, a autovía seguiría aí, polo que non poderíamos utilizar esa zona, como vos dicides, para unir Pontevedra e Marín. E, ademais disto, se credes que Ence... Sí, dime. Perdona, se a autovía xa existía, pero non estaba en terreo onde non se poidera construir. Ese terreo era aproveitable, entón, como é que impedía a construcción ou a unión das cidades? Porque a propia autovía é que impediu o aproveitamento da praia. Falaba da zona de... Dicir, o que se fala de turismo, de que esa zona podía ser aproveitada como turismo, foi a autovía que destruiu a praia que destruiu. Imposibilitou a utilización da praia que estaba aí. E, polo tanto, a zona que está detrás da autovía, que é onde está Ence, tería que ser utilizada de algún xeito. Ence está ben aí porque precisa do porto. Como dicía, se pensades que Ence atenta contra o turismo e que supón un prexuizo económico para nós, compre que saibades que se Pontevedra xe por hoxe unha cidade desenvolvida é en gran parte grazas a Ence, que é quen fomentou tal desenvolvemento económico en Pontevedra grazas á súa actividade. Vel aquí outro motivo polo cal Ence debe quedarse. Ben, queremos rematar esta quenda de refutación observando o tema dende o punto de vista dun pontevedrés coherente. O compromiso social que amosa Ence con nós é mostra indubidable de que merece quedar. Ademais de ofrecer bolsas de estudos, de organizar concursos, de favorecer a nosa imaxe, de fomentar o noso turismo, de mellorar as nosas condicións de vida para o futuro, e un longo etcétera, Ence fai o posible por manternos traballando aí, xa que tivo, coa nova legislación, puido facer un ERE e non o fixo. 53 millóns de euros son captados anualmente polos traballadores desta empresa. E non esquezamos que isto se traduce en capacidade de consumo e demanda comarcal, e, polo tanto, fomenta tamén a nosa economía. E máis, xa hai un 25% de paro en Galicia, un 25%. Non imos ser nós que nos lle queramos sumar un 16% pertencente á provincia de Pontevedra. E por isto defendemos que Ence el Nosa debe quedarse, porque o emprego é futuro, Ence é futuro. Moitas grazas. Chegamos agora ás conclusións. O Instituto Valle Inclán. Tedes 3 minutos. Menzoades un estudo da Universidade, apoiado pola Universidade de Santiago de Vigo. Non sei se sabedes o que ven sendo un lobby. Un lobby é unha empresa que intrúese na política e ten a capacidade máxica de conseguir que unha persoa que está totalmente en contra de facer unha cousa a faga a cambio de diñeiro. Entón, se vos mesmos decides que as universidades de Santiago de Vigo están apoiadas económicamente polo lobby por Ence, evidentemente vanos apoiar e van a favorecer a súa economía. Xa que falamos da praia, da non destrucción, porque total os danos xa estaba feito, isto é a ría antes de ningunha obra, e isto é hoxe. Entón, claramente, esta autovía, que é unha carretera comarcal de toda a vida, non impide en absoluto unir dúas cidades. Pola contra, semellante complexo si impide unir dúas cidades. Semellante complexo que, repetimos, non deixa de emitir residuos de mercurio. Os residuos de mercurio multiplican por 14 os permitidos pola lei. Que, por outra banda, dicides que Ence non ten que cumprir coa legislación europea, pero que, en cambio, a cumple. Xa, non a cumple. De feito, estes son os datos que xa presentou antes a miña compañeira, pero parece que non vos serviron. De feito, é moi fácil manipular
os datos. É tan sinxelo como disolver en auga os residuos. Moi fácil para unha empresa preto dun porto, por certo. Así que, en definitiva, se pretendemos que a saúde pública continúe, se pretendemos que a saúde do medio ambiente, dos ecosistemas galegos e pontevedreses continúen, temos que ter en conta que a terra non é unha herdanza dos nosos pais, sen un préstamo para os nosos fillos. E os préstamos toda a vida se devolveron con intereses, e non cunha rebaixa da calidade como a que ten a nosa ría. A nosa ría, e, polo tanto, se queremos que esta se recupere, temos que votar xa a Ence da Ría. Moitas gracias. Quen dá agora para as conclusións do Instituto Luís Seoane? 3 minutos. Bo día de novo. En resumo do que dixemos anteriormente, nos consideramos que ambas empresas deben quedarse. Os motivos? Por todo dito xa. Proporcionan moitísimo traballo, coidan os nosos montes e o medio ambiente. Son un exemplo a seguir. E non só iso, non só son beneficios. A outra cara de por que en Celnosa deben quedarse é porque o seu traslado suporía un terrible e absurdo gasto. E por iso, polo que o complexo non só debe quedarse, é que non pode marchar. Ence nin Celnosa xa non son perigosas, e se aínda lle quedan aspectos por mellorar, este resolveránse axiña tal e como se veñen resolvendo dende hai anos. O mesmo que Ence comezou a usar oxíxeno no canto de cloro para o branqueo da pasta de papel, calquera mínimo problema con investigación e investimentos, tal e como están a facer, quedará arranxado. Podedes vos preguntar como temos garantías disto, pero temos garantías porque xa se leva anos facendo. Xa hai tempo que tanto Ence como el Nosa informan diariamente dos seus indicadores ambientais na rede. Calquera que o dubide pode consultalo ali. Ademais, como falaba a miña compañeira, amosan o seu compromiso coa sociedade, tendo a oportunidade de realizar un ERE e sen facelo. Nestes momentos, no que moitas empresas o fan, botan á rúa os seus traballadores e sen remordimentos. Semella que para algúns, Galicia é Renania española. Unha rexión saturada de industrias e con unha paisaxe chea de chemineas fumegantes. Pensémolo. Cantas grandes industrias hai en Galicia? Citroën, a Lúmina, a refinaría coruñesa, as térmicas, a piques de pechar. Queren nos facer retroceder á época preindustrial, onde unha aristocracia que sabemos que existe en Galicia volvería a vivir a conta dunha economía agraria baseada no servilismo como na Idade Media. Nos queremos evitar isto. E por iso consideramos que o complexo en Celnosa debe quedarse. Xa para rematar, temos aquí unha obra sempre en Galiza de Castelao. Creo que todos os aquí presentes somos conscientes de que se alguén defendeu a nosa terra e quiso o mellor para ela, ese foi o autor rianxeiro. E aquí, el di, e leo: vexo centros de investigación e de experimentación agropecuaria. Vexo os montes repoboados. A reforestación será o patrimonio da nación galega. Vexo grandes fábricas de pasta de papel. E repito, vexo grandes fábricas de pasta de papel. Vexo, en fin, unha terra farturenta, onde todos traballan e viven en paz. E con isto rematamos. Moitas grazas. Moitas grazas aos dous equipos. Agora vamos a facer unha pequena pausa ata as 12 do mediodía, onde retomaremos os debates. Grazas.